selva. Non nací nun portal, pero a min gustame moito celebrar o Nadal. Trialaralá, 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 la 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 la. Trialaralá, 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 la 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 la. Co meu primo Triceratops, que por certo é bo cantor, preparamos panxoliñas e cantamos con humor. Trialaralá, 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 la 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 la. Trialaralá, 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 la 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 la. O meu veciño Diplodoco, de tan longo colo é, que vixíalo de lonxe por se ven Papá Noel. Trialaralá, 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 la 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 la. Trialaralá, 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 la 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 la. Outro está tan despistado, chega tarde á reunión, coas súas as de xigante, chámase Pteranodon. Trialaralá, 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 la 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 la. Trialaralá, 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 la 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 la. O que sempre está a súa hora, moi puntual e moi señor, porque corre tan depresa, é o Velociraptor. Trialaralá, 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 la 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 la. Trialaralá, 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 la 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 la. E se somos moi grandotes e queremos merendar, imagina os turrons que teremos que zampar. Trialaralá, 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 la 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 la. Trialaralá, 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 la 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 la. Trialaralá, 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 la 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 la. Trialaralá, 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 la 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 la.
La festa coa festa do Belén, Santa a Virgen María, saca o Señor San José, e como vence do neno, é a festa do Belén. Que vou facendo que o río volva de novo a correr, que o menor se hai frío, é a festa do Belén. Imos poniendo pastores e os rabaños tamén, o arxo entre algodóns, é a festa
Bos días, boas tardes ou boas noites. Dependerá de cando esteades vendo o vídeo. E o máis importante, Feliz Nadal a todos! Imos asistir á primeira batalla de bailes deste Festival de Nadal, na que participará a clase quinto B do Condesa de Fenosa, non si, Gisela? Así é, unha clase con moito potencial e moi bons tiktokers. Teremos 3 equipos a competir, o equipo dos renos, o equipo dos elfos e o equipo dos Papá Noéis. Cada un deles fará un total de dos bailes, dos que seredes os encargados de elexir o mellor. E sen máis dilacións, que comecen as cancións! It's beginning to look a lot like Christmas. Jingle bell, jingle bell rock. Jingle bells swing and jingle bells ring. Snowing and blowing up bushels of fun. Now the jingle hop has begun. Con mi burrito sabanero voy camino de Belén. Con mi burrito sabanero voy camino de Belén. Sí. Okay, people, tomorrow morning, 10 a.m., Santa's coming to town. Rocking around the Christmas tree at the Christmas party. I'm a nut crack. Mistletoe hung where you can see. Congratulations. Prospero año y felicidad. Feliz Navidad. Feliz Feliz Navidad. Prospero año y felicidad. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Soldier boy tough. Soldier boy, I been it. Why me crack? Don't want a lot for Christmas. Christmas tree. I don't need to hang my stocking.
never mean as much to me as you here. That's why I believe that when I see Santa sleigh heading this way, he's gonna hear my wishes and know I miss ya. La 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 la. Oh oh, Christmas is coming. Those elves and reindeer are running, and I just want you by my side. This year the season is crazy. The snow blows, somebody's shaking, but that's what makes it Christmas time. If we can all be together in crazy Christmas sweaters. Xa chegou a Nadal, unha festa moi especial. Este ano nos quedamos en festival e témolo que celebrar digital. Neste Nadal ímonos pasar señal, co noso maior familiar, celebrando sen dudar. Eu amo Nadal, e aunque este ano non hai festival, o pasaremos señal. Nas casas decoramos arboriñas con centos de luces e piñas. Hoxe é o Nadal e vamos facer un festival sobre cancións das vacacións. A min gustame o Nadal, é unha etapa semanal, tamén é moi actual e para nós é unha parte crucial. Esta é o Nadal, que ten un festival que hai que celebrar e respetar. Por fin va a ser Nadal e o vamos pasar xeñal. E polo ventanal vamos ver esta festa tan tradicional. Esta época, o Nadal, é moi especial. No cole temos vacacións e na casa comemos moitos turróns. Mentras comía turrón, encontreime ao meu tío Ramón e pediume un trozo de xamón. A xente ten amabilidade, os nenos teñen felicidade. Todos en decembro imos celebrar, cada un dos membros, uns días que non van nurar. Hoxe é o festival, imos todos a rimar. É o día do Nadal, que este ano é virtual. O Nadal é moi bonito porque cho dice Manolito. O Nadal é alegría porque sempre o di miña tía. Mentre escoitaba unha canción, comín un pequeno polvorón e apeteceume un pouquiño de turrón e tamén un delicioso bombón. A miña árbore de Nadal para min é moi especial porque debaixo hai un agasallo que abro cando canta o galo. Este Nadal díxome que me quería, pero caín da cama por soñar con tonterías. O virus fíxonos parar, as máscaras o sorriso tapar, pero a ilusión do noso corazón nunca vai deixar de latexar. O Nadal é a miña festa favorita e tamén a da miña tía Rita. Este ano
foi complicado, pero seguímolo festexando con cuidado. A min gustame o Nadal, porque é moi especial. No Nadal regalo un agasallo que é como un meigallo. ¡Bola!